imaxe que nos chega en directo dun río da Vila Oculta que esperemos que non botara por fora. Alejandro, compañeiro, en directo dende a Vila Oculta, primeiras pistas, pero como baixa o río de cheo, Susana, esta é a primeira pista. Sí que botou por fora. Mirade onde están as árbores e onde chegou o río. Todo isto, evidentemente, non tiña que estar así. E, de feito, para chegar ata aquí, tivemos que pasar por unha... Non pudemos pasar pola pista, que era o camiño máis corto, porque estaba directamente inundada a parte dela. Así que esa é a primeira pista. Porque xa máis ou menos podedes intuir en que provincia estamos. Pero, bueno, a primeira pista oficial, esa é de extra, que hoxe teño varias pistas extras, Pero, bueno, a primeira oficial. Esta vila sitúase no límite da súa provincia. Provincia que, como digo, vendo onde estamos pola inundación, xa podedes imaginar cal pode ser. Seguinte, esta vila ten 6 parroquias. E espero que non pase como a onte que o alcalde chame para decirme que non, que ten 30 máis. Seguinte, esta vila ten unha fonte milagreira chamada Santa Cruz. Estás tomando nota de todo, non? Bueno, máis ou menos, aquí na cabeciña. Segundo a tradición, que sí, muller, que tires moi listiña. Segundo a tradición, as súas augas escorrentan insectos e donicelas. E máis, estas augas usábanse para rociar os campos para ter boas colleitas. Imos coa pista do escudo, lanzámolo. Imos con ela. A ver como é o escudo da Vila Oculta. Bueno, pois aí vemos unha ponte. Debe de ser moi importante neste concello, o mellor onde está Alejandro, e a ver a xente que xa recoñeza, non sei se a ponte, pero o escudo, o mellor sí. A ver, Alejandro, últimas pistas. Veña. Imos. A ponte esta, sí, efectivamente. Aí está. Que non podemos decir calé. Veña, as augas tamén son boas para quen queira ter descendencia. E a última pista desta quenda, que xa vedes que vai chea de pistas, segundo a lenda, nas fragas desta vila vivía a bandoleira Pepa Loba. Anda, que non tomamos ti máis eu cafés no Pepa Loba de Santiago de Compostela moitas veces, Susana. E que o digas. Sempre moitas mensaxes no WhatsApp, así que moitísimas grazas. Vilas que saen, por as que aposta xente, Parga, Oleiros, Monforte ou Bembrive. Será algunha destas a Vila Oculta? Pois moi atentos ás pistas que nos achega agora Alejandro. Fíxense. Mirade que paisaxe eleximos para esta segunda quenda de pistas. E estamos agora nunha aldea desta vila, que non podemos decir nin a vila, nin a aldea, pero acompañados, moi ben acompañados de José Manuel, que ademais tires de aquí desta aldea de toda a vida. Sí, nacín aquí nesta aldea, aquí, aí ao ladiño. Pero non vamos a decir cantos anos que xa estás na tele, xa eres unha estrella, non podemos decir idade. Exactamente. No, xa podemos decir idade das vacas. Cantas tedes, máis ou menos? 23 ahora mismo, sí. Unha explotación entre pequena e mediana, non? Sí, sube a baixa un pouquiño, estes días vendemos dúas porque eso, dentro de 2 días teremos dúas máis, ou sea que, pero bueno, sobre 23. Ou sea, ahora mismo temos 23. Bueno, pois José Manuel está aquí con nós precisamente e con estas vacas de fondo porque hai 2 sectores fundamentais nesta vila, que son? Pois principalmente a gandería e o tema forestal. Basicamente, eso. Pois esa é a primeira pista. Segunda pista, que río cruza por esta vila? O río Mandeu. Moi ben, imos coa terceira. Nesta vila, e isto sí que é moi curioso, aínda pode verse que... Pois ainda se pode ver aí unha silueta o sea, a figura dun toro Osborne. Bueno, que podría ser o mozo de calquera destas se fora máis real. Veña, cuarta pista. Que se atopou nunha parroquia desta vila hai uns anos? Pois xa fai uns anos, un torque de oro. Sí, señor. Agora está no Museo Nacional de Arqueoloxía de Madrid, pero antes pasou polo Arqueolóxico de San Antón, na cidade da Coruña. E por último, hai unha fonte nesta vila chamada... A fonte da fame, quizá a fonte máis nombrada, a fonte da fame, sí, entre outras. Aquí fame non se pasa, No. José Manuel, moitísimas gracias. Enseguida volvemos moi pretiño de aquí para a seguinte quenda de pistas. Outro que baila moi ben o tango, agora non o podemos ver, pero é o noso compañeiro Alejandro, que hoxe está na Vila Oculta, o WhatsApp que bota por fora de mensaxes, pero atentos, que temos máis pistas, a ver cales os trae agora Alejandro. Mirade que queixos desta vila. E xa esta é a primeira pista, compañeiros.
Porque, veña, aí vai o rótulo, nesta vila hai unha queixería artesá, que é esta, a queixería de Fina, que precisamente é a muller de José Manuel o gandeiro co que estábamos antes. Fina, hai que decir que José Manuel non sabíamos que era un showman. Sí, sí, totalmente. Bueno, como vos coñecichedes? Coñecímonos nunha festa e como te seduxo? cantando. Xa che digo, é que é un showman en potencia. Vamos coa segunda pista, veña. A feira ten lugar cando? O día 3 de cada mes. A feira desta vila ten lugar o día 3 de cada mes. Seguinte pista, tamén cun 3 aí. O 3 de maio, que festa se celebra? A festa da Santa Cruz. É unha boa festa? Moi boa festa. Invítasme? Sí, sí, totalmente. Pero é mellor que a todos. festa da seguinte pista? Ou son distintas? Son diferentes. Bueno, pois a festa da seguinte pista é a festa da Fraga, que se celebra cando? O día 3 de agosto, me parece que. Non sei se o día 3, pero en agosto seguro. Xa serían moitos treses, non? Que pasa aquí en esta vila co 3? Veña, outra pista, que ademais, mira, aquí está tamén relacionada. Desta vila é a campioa de taekwondo Laura Centoira, que vos a coñecedes? Sí, sí, porque claro era a que sí. compañera de vosas fillas. Exacto, sí, As sí. vosas fillas siguen facendo taekwondo? No, ahora no. Mira que o mellor tamén podían ser campioas. Sí, tamén, pero... Laura, que tedes aquí un saludo da tua veciña fila. Un bico forte pa familia tamén, sí. Nos claro tamén, que sí. Veña, última pista. Esta é pista despista. A ver, esta vila é o apelido en feminino dun famoso cantante dos anos 80, que agora é máis ben produtor cinematográfico e moi relacionado con obras benéficas. Esta é unha pista para nota, Fina? Sí. Bueno. É tanto que sí. Faltan 19 minutos para as 8 da tarde, temos que volver á Vila Oculta, pero antes de ir con máis pistas e con Alejandro, unha cousa que quero dicirlles, non se preocupen se non contestamos as mensaxes do WhatsApp. Leemos todas as mensaxes, todas as correctas contan para ese sorteo, contestamos as que podemos, porque a nosa compañeira Chus é moi hábil, moi eficiente, pero ten dúas mans e chegan centos e centos e centos de mensaxes. Así que non se preocupen se non contestamos, que todas quedan aí e as correctas contan sempre. Iso asegurado, vale? En todo caso, xa lle contesto a todos un biquiño grande, os que acertan e os que non. E moitas grazas. Bueno, imos que está Alejandro xa agardando e non quero que se me enfade. Compañeiro, máis pistas da Vila Oculta. Para esta quenda de pistas, sabichedes que nos trasladamos a unha igrexa maravillosa e ademais estamos, ven comigo, Iago, coa representación da nova xeración da comarca, da vila. Iago, moitas gracias por estar connosco. E primeira pista está relacionada co lugar, porque onde estamos? Nun templo que é exemplo de... Barroco galego. Moi ben. Seguinte pista, e isto creo que ti non o sabías, no seu cruceiro hai unha fornela cunha estancia secreta. Ti isto sabías? No, nunca sabía eso, no. Bueno, pues esto temos que dicirlle ao cura que nos faga unha visita guiada, porque vamos, ser de aquí e non saber que había isto. Veña, seguinte pista. Este templo, a quen está consagrado? A San Paio. Moi ben. Esta vaiche sorprender. En Nova Zelandia, o sea, xusto nas antípodas, existe unha cidade co mesmo nome. Que che parece? Bueno, pues non sabía. Bueno, pues agora xa podes presumir. Cando vayas ao bar, xa sabes. Pues sabedes que en Nova Zelandia... Agora imos con esa pista que tanto nos gusta a todos, que é unha viaxe ao pasado coas fotografías. Veña, imos aló. E sempre son moi fermosas, como esta, unha estampa así moi cotiá nun día de traballo no campo, pero imaxes que quedan pro recordo, non? De como era Galicia non hai tanto. Un grupo de veciños, pois parecen unha festa, pero todos moi sorrintes e moi guapos. Unha familia, pois, de labregos desta Vila Oculta, cos seus bois. Última pista, Alejandro. Veña, última pista, por la que Iago está aquí realmente, que é un gran afeccionado aos rallies. E que pasa por aquí? Bueno, pois por este concello pasan dúas probas de automobilístico, unha do Campeonato Galego de Rallies e outra do Campeonato Europeo de Vehículos Históricos. Nada menos, e ti vas os dous. Home, claro. E ademais el ten moita afección porque ten amizade cun piloto, que non podemos decir porque senón xa é moita pista. Moitísimas gracias, Iago, e atentos porque, nada, dentro de un par de minutos xa temos a última quenda de pistas, que son as definitivas. Con Alejandro a Vila Oculta e desvelamos misterio, non? Últimas pistas, Alejandro. Pistas. Vos o que queredes é non bailar, o sea, non busquedes vos excusas coa COVID e non sei que, non bailaredes tango en directo nin de broma. Pero bueno, imos co tema das pistas que nos quedan. A serie de TVG Terras de Miranda gravouse nesta vila na súa temporada 2003-2004, unha serie exitosísima.
Seguinte pista. Antes falábamos de Nova Zelandia. Bueno, pois na lengua maorí, o nome desta vila tradúcese como Pascua ou Resurrección. Venga, seguinte. Esta vila pertence á comarca de Betanzos. Moi ben. Que xa está prácticamente todo dito. Estamos a 40 minutos de A Coruña. E por último, por esta vila pasa a Nacional Sexta, que aquí a chaman a Castellana, así, a Castellana. Desvelamos, Alejandro, onde estamos? Estamos en Aranga. En Se escapaba Aranga. pola boca. Bueno, temos que marchar. Deixamos vos cas fotos da viaxe pasado da nosa vila oculta, maravillosas. Emilio, chao. A todos, verán que bo día o luns. Ata